bueno, que non matou foi o propio Partido Popular, non? E a propia, temos que dotarnos dunha nova lei que, salvando as disquisicións que fai a propia sentencia do Tribunal Constitucional, impiden a situación, porque creo que nosotros confirmamos de que somos fieles á política antitransfugismo. O propio PP o dice nos seus propios estatutos. Outra cousa que eles o escriben, o aproban, pero despois non o cumplen. Queda debilitado que se diga tras perder un... En absoluto. Nesta cuestión, claramente, quen queda debilitado a ollos da propia opinión pública é quen fai a moción de censura. Nestes casos é como nos asesinatos, a culpa non é da víctima, non? É de quen asesina, de quen ten un comportamento indigno. E eu creo que nese sentido, creo que naide en Lugo está pensando que a culpa desto foi do Partido Socialista. É claramente culpable quen incita a moción de censura e quen se vende e participa desa moción de censura. Eu non comparto as posicións de transfugismo, por tanto, nese sentido, si me opoño á posición de que se tomen en consideración os tránsfugas para unha votación dunha moción de censura, en calquera escenario. O contexto de Noia é unha moción de censura dunha persoa que abandona o Grupo Popular antes desa sentencia do Tribunal Constitucional. Por tanto, a intención non é a de cambiar o goberno con unha moción de censura, porque estaba invalidado nese momento o voto. Por tanto, a situación é as que hai que racionalizalas despois da sentencia do Tribunal Constitucional. Ese concelleiro Noia votou en contra dos orzamentos do goberno de Noia, con anterioridade a esa moción de censura. Por eso digo que o contexto é moi importante e é o que marca a intencionalidade que dá o paso hacia as posicións de tránsfuga ou de non adscrito, como é o caso da señora Reigos en Lugo.